O conto que vos imos a dramatizar titúlase Corre, corre, carraciña. Era unha vez unha velliña que vivía nunha casa da aldea. Un día recibiu unha carta. A neta ía casar e quería invitala á boda. A avoa púxose tan contenta que botou a andar axiña para non chegar tarde. Ao cabo dun pouco atopou un lobo que lle dixo: Avoiña, voute matar. Non me comas, lobo, que estou moi flaquiña. Vou á boda da miña neta e cando volva estarei máis gordiña. O lobo pensou que a velliña era todo ósos e deixouna ir. Pois vai, que aquí te espero. Algo máis adiante, a avoa atopou un oso que lle dixo: Avoiña, voute papar. Non me comas, oso, que estou moi flaquiña. Vou á boda da miña neta e cando volva estarei máis gordiña. O oso pensou que a velliña era todo coiro e deixouna ir. Pois vai, que aquí te espero. Xa case no final do camiño, atopou un león que lle dixo: Avoiña, voute papar. Non me comas, león, que estou moi flaquiña. Vou á boda da miña neta e cando volva estarei máis gordiña. O león pensou que a velliña era todo aire e deixouna ir. Pois vai, que aquí te espero. A velliña chegou á casa da neta e, asustada, contoulle o que pasara. A neta díxolle que non se preocupase e, como era tarde, foron dormir. Ao día seguinte, celebraron a boda cunha festa rachada. Cando chegou a hora de volver para a casa, a avoiña lembrou as tres feras que estaban agardando no camiño e entroulle moito medo. Entón a neta foi correndo á horta, cortou a cabaza máis grande que atopou e abriulle unha porta pequerrecha. A velliña meteuse dentro da cabaza e a neta botouna a rodar polo camiño. Ao pouco pasou por onde estaba o león, que lle preguntou: Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña? A avoa desde dentro respondeu: Non vi vella, nin velliña, nin velliña, nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O león quedou panco e a avoa seguiu rodando. Mais adiante estaba o oso, que lle preguntou: Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña? Desde dentro a voz respondeu: Non vi vella, nin velliña, nin velliña, nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O oso quedou pasmado e a avoa seguiu rodando. Xa case chegando á casa, estaba o lobo afiando os dentes. Ao ver a cabaza, preguntoulle: Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña? Desde dentro volveu soar a voz: Non vi vella, nin velliña, nin velliña, nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O lobo quedou abraiado e a avoa seguiu rodando. A velliña chegou á casa toda contenta por ter burlado o lobo, o oso e o león.